Recoñecer a capacidade de innovación que xorde das universidades galegas é o obxectivo dos Premios Galicia Spin-off, que este ano cumpriron a súa segunda edición. Os galardóns, convocados polo Banco Pastor e Geciencia, entregáronse na sede da Fundación Barrié en Vigo. As empresas gañadoras foron Galquimia e All Genetics, dous grandes exemplos do potencial innovador de Galicia. Ao acto acudiron destacadas autoridades políticas, culturais, académicas e empresariais do país. O Genetics, que medrou ao beiro da Universidade da Coruña, recibiu o premio na categoría de Idea Emerxente. Esta empresa desenvolveu un sistema pioneiro na análise do impacto de produtos tóxicos. Penso que é fundamental que tanto dende a Administración Pública como dende o sector privado se continúe a incentivar e a brindar apoio a todos aqueles emprendedores que, a través dos seus proxectos empresariais, contribúen a fortalecer e o crecemento da I+D galega. A finalista foi Lupeón, creada por dous estudantes da Universidade de Vigo e especializada na impresión en tres dimensións de componentes industriais. No apartado selo de calidade, a gañadora foi Galquimia, creada por dous químicos procedentes da Universidade de Santiago de Compostela. A empresa, que en 2016 cumpre 15 anos, é un referente estatal no sector da química orgánica sintética. Crecer en Galicia e desenvolver un proxecto empresarial en Galicia non sempre é doado, sobre todo cando compites a nivel internacional. Por lo tanto, actos como de hoxe axudan a, bueno, pues a potenciar, a dar visibilidade e a reforzar e recoñecer este esforzo. E, por suposto, bueno, sempre está moi ben recoller premios e, neste caso, pois é un regalo de aniversario. Por lo tanto, moitísimas gracias. O conselleiro de Educación, Román Rodríguez, recoñeceu a labor do Banco Pastor e Geciencia e o importante papel das universidades galegas nestes premios. Vayan nomeadamente os nosos parabéns pola organización destes premios spin-off para o Banco Pastor e para a Geciencia, portal da ciencia galega, un medio e un escaparate referente da investigación que se fai en Galicia. E por eso iniciativas como esta, a dos Premios Galicia Spin-off, contribúen dun xeito determinante a identificar e facer que agrome a intelixencia e o talento das nosas universidades. O alcalde de Vigo, Abel Caballero, remarcou a necesidade de reforzar a unión entre o coñecemento universitario e o mundo empresarial. Pasar da realización de unha tesis doctoral, de un estudio, unha conformación de un departamento a unha empresa que se encarga de poñer en acción todo ese coñecemento e leválo adiante no mundo da competencia, da competitividade, no mundo da economía. É a gran maravilla do que está sucedendo aquí hoxe. O director xeral do Banco Pastor, Fernando Merino, quixo destacar a forte aposta que tiveron que realizar as empresas gañadoras. Reunir la valentía que representa involucrarse en un proyecto empresarial no es fácil, ya que su resultado siempre es incierto. El sistema empresarial gallego se ve reforzado gracias a iniciativas como las vuestras. Na súa segunda edición, os Premios Galicia Spin-off volveron poñer en valor o emprendemento que xorde das universidades galegas.